Que tal, boas noites? Vento e choiva na cidade que deixa escasas incidencias. De contado falamos de Giselle. Isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. Galicia volveu recibir nesta xornada unha nova borrasca, nesta ocasión con nome de muller, Giselle, un temporal que viu cargado de fortes ventos e chuvias e que deixou pegada tamén en Pontevedra, sobre todo entre as 10 e as 12 da mañá. A imaxe máis destacada da xornada foi en Rafael Areses debido á caída dunha árbore situada na rúa, unha caída que afectou os vehículos que estaban na zona, especialmente a un deles. Ademais, os bombeiros tiveron que intervir na rúa García Camba pola caída dun cartel. A media mañá a borrasca comezaba a amainar na Boa Vila, onde xa pola tarde caeron chubascos, pero parece que despois da tempestade chegou a calma á cidade do Lérez. A polémica polo imposto do IBI continúa enfrontando o goberno de Poio e a oposición do Partido Popular. Esta mañá o Executivo sellou o paso das acusacións do voceiro Ángel Moldes. Aseguran que Moldes está a levar adiante unha campaña de desinformación deliberada pros veciños. A polémica polo IBI avívase no Concello de Poio e dende o goberno local non teñen ningunha dúbida a hora de sinalar o culpable deste malestar. Para o Executivo, o Partido Popular está a enganar os veciños. É unha postura totalmente fora de lugar, desproporcionada e que ademais que vai, primeiro, contra toda a lógica e segundo, que o único que busca é o que está buscando, ou que pretende buscar polo menos, é crear malestar, confusión confusión mentindo aos ciudadanos, é evidente. Durante unha hora o goberno local explicou o proceso que se deu en Poio. Aseguran que non se trata dunha suba do imposto, senón dunha regularización da situación de moitas propiedades que se atopan no municipio. Tamén insisten en que foi posta en marcha dende a administración estatal. Hai novas altas, propiamente ditas, que son novas altas, e hai propiedades, algunha reforma que se fixera, ou algunha ampliación da propia vivenda, ou algún garaxe, ou algunha outra dependencia que se fixera que non se declarou e que, por lo tanto, dan de alta con eses 4 anos de atraso, digamos. En canto á taxa de 60 euros que terán que pagar os afectados, o goberno local defende que se trata dunha contía que cobra o Estado e que se aplica aos concellos de toda España. Tamén negan outro dos argumentos do PP, que o IBI en Poio é caro. O que pagan os veciños, a cuota media en Poio é de 147 euros. A media da provincia é de 137, un pouquiño máis baixo. Dicir que, ademais, pide unha serie de bonificacións, non se entera, é un auténtico descerebrado, que, por exemplo, pide que se fagan bonificacións para as granxas, para os galpóns, cando a lei o que recolle son bonificacións para granxas agrícolas. En Poio me parece que temos unha. O goberno non ocultou o seu malestar coa oposición, que o domingo convocou os veciños para abordar a cuestión do IBI. Deste encontro naceu a proposta de celebrar unha manifestación en sinal de protesta. Mentirlle descaradamente aos veciños e veciñas de Poio. Podemos decir mal información, pero é que eu xa paso desa palabra. Eu digo que míntelle, ademais, a sabiendas de que está mentindo á cidadanía de Poio. Por iso digo que non se merecen os cidadáns de Poio un candidato como que ten o Partido Popular no noso municipio. Grazas á regularización catastral, o Concello recadará case 640.000 euros máis. Neste proceso, a Oral rexistrou 859 altas novas e 6.193 actualizacións. Luís Bará confirma que non formará parte das listas do BNG de Pontevedra para as vindeiras eleccións locais do 2019. Así o confirmou o actual concelleiro e deputado nacionalista nunha entrevista ao medio de comunicación. Bará dixo que o remate deste mandato centrarase de pleno na actividade parlamentaria. O nacionalista considera que cada vez o Parlamento galego require máis esforzo e tempo. Por esta razón, descarta poder compaxinar esta actividade coa de concelleiro en Pontevedra. Con esta nova, Lores perderá un fiel acompañante nas súas listas para levar no BNG de Pontevedra dende o ano 1995. A Asociación de Hoteis en Pontevedra presentou 2 novos percorridos turísticos pola cidade conducidos por unha audioguía para teléfonos móviles, unha aplicación que terá un custo de 90 céntimos e que nos achegará os mitos e lendas máis coñecidas da capital da provincia.
Secretos de Pontevedra e Prazas de Pontevedra. Estes son os nomes de sendas rutas que os turistas que visiten a Boa Vila poden realizar dende xa polo casco vello da cidade coa axuda dunha nova aplicación nos seus teléfonos móviles. A aplicación funciona como un audioguía, a través da cal o usuario pode coñecer e vivir unha historia en cada unha das paradas que propón. Esto va a tener una proximidad, sobre todo a partes de la ciudad que si no tenemos una persona que vive aquí y lo sepa, no nos van a contar. Anécdotas, historias, todos estos piratas, entre comillas, que nos han visitado en su momento, inclusive grandes anécdotas de misterio que tiene la ciudad y que no la reconocemos, igual en una esquina donde todos pasamos todos los días, pero que al final en esa esquina ha sucedido algo bastante interesante que lo omitimos y el cliente o el turista se marcha sin conocerlo. Nos hemos dedicado a eso, más que enseñar la ciudad, más a esos puntos que no reconoce nadie por simplemente pasar por una esquina o por un hórreo, ¿no? Unhas audioguías que son promovidas pola Asociación de Hoteis de Pontevedra co apoio de ENCE, unha iniciativa que está ben sellada á plataforma Soundwalkers e Pontevedra convértese así no primeiro destino europeo desta plataforma. Accederás a esos puntos, pero te va a ir comunicando exactamente recordar cómo vamos en los museos. Te colocas delante, te dice, estás en el cuadro, tal, ¿no? Pues aquí igual. Te colocará en una esquina, en una calle determinada, hay un mapa que inmediatamente en la misma aplicación, si vas hacia abajo, vas a encontrar el mapa donde te sitúas tú, donde te ves tú, y empiezas a andar, y anda contigo la aplicación. Entonces, lo que vamos a hacer es que cada vez que pases por un lugar, inclusive hemos infiltrado, para no infiltrar temas comerciales, para que fuese todo muy turístico, sí que le hemos hecho una aplicación de, está usted pasando por donde se puede comer un buen pulpo, recuerde comer una buena vieira, o recuerde comerse un buen cocido. O custe desta app será de 0,99 céntimos e para baixala o interesado deberá de descargar a aplicación Soundwalkers no seu móvil e unha vez dentro seleccionar Pontevedra. A partir de aí poderán elixir un percorrido polas prazas do Casco Vello ou outro centrado na zona histórica e nos tesouros do pirata Benito Soto. O guión das audioguías foi escrito pola pontevedresa Milagros Barán. E aproveitando esta cita coa Asociación de Hoteis de Pontevedra, tamén lle quixemos preguntar sobre como marchan as reservas de cara a Semana Santa. Unha das directivas desta entidade díxonos que Pontevedra non é unha cidade de tradición para esta época do ano. Así todo, a estas alturas xa contan con bastantes reservas. Patricia Sierra apunta que os eventos deportivos deixan máis pegada na Boa Vila que as procesións de Semana Santa. No podría decir que estamos llenos todavía, pero en la ciudad yo creo que se va a mover mucho la cercanía. No tenemos tradición de ser una ciudad de Semana Santa. Vamos a tener muchas personas y muchos visitantes de cercanías, alrededores de la misma Galicia o de las zonas alrededor de Galicia, pero nunca más lejos. No es la tradición. Y notablemente tenemos cada vez más clientes generados por los eventos deportivos, que a su vez vuelven después de los eventos. Entonces yo creo que no tenemos tradición de turismo de Semana Santa como tal, como lo dice la palabra, religiosamente, pero por el fin de semana seguramente estaremos bien, todos de ocupación. O temporal Giselle fixo que se cancelase unha das previsións do día a visita do concelleiro de obras ao Parque da Seca. Pese a iso, a cuberto baixo teito, Demetrio Gómez anunciou que este parque xa está aberto ao público. Con el cumpren un dos 3 compromisos cos veciños da zona. Por outra parte, é moi importante porque é a primeira dunha das 3 pezas que se pactaron cos veciños e as veciñas da zona que eran importantes facer ali e coas que estamos executando. Esta é a primeira que se rematou. Estamos tamén coas obras no entronque de Casimiro Gómez con padre Fernando Olmedo e está a piques de rematar a contratación para comezar xa a traballar antes do verán coa mellora a accesibilidade na Rúa da Seca, no primeiro treito da Rúa da Seca, co cal toda esa zona, o Camiño Vello de Castela, o final de Fernando Olmedo, Casimiro Gómez, vai quedar completamente adaptado aos estándares de alta calidade urbana e ao modelo Pontevedra.
O concelleiro de Obras dixo que agora queda ver como responde o xardín nesta zona da cidade. Demetrio Gómez lembrou que se trata de seres vivos que se teñen que habituar a este lugar. Unha vez tomen posición tanto a zona de céspede como as árbores, hai que ver cara a onde van as raíces e probablemente haxa que facer unha zona de drenaxe neste parque. Con todo, Edil Pontevedrés lembrou que un dos 3 compromisos cos veciños da Seca está cumprido. Trátase dunha das liñas que ían no programa do BNG, un programa de goberno que Gómez dixo están a cumprir, algo que se amosa con este tipo de accións, asegurou. E a concelleira de Cultura, Carme Fouces, presentou esta mañá a programación mexicana que formará parte do Salón Mulleres de Conto, un salón que se celebrará do 6 ao 28 de abril e onde a delegación mexicana, composta por 12 profesionais do mundo do libro, participará en 60 actividades. Nós, por a nosa banda, vamos a levar o salón o mellor que temos, como sempre, pero a nós non nos é difícil, porque temos moitísima cousa magnífica que presentar. E como ben decía a directora xeral, eles se van levar un cachiño de Pontevedra e a intención final disto é abrir as mentes da nosa cultura, saber que hai grandes culturas polo mundo adiante, non solamente a homoxénea que nos ven basicamente polos grandes medios de masas, senón que hai outras grandes culturas das que podemos beber e a nosa cultura está á altura de calqueira cultura internacional. Somos quen de proxectar. A representación institucional estará formada pola Conselleira Cultural de México en España e pola Subdirectora de Promoción Editorial, entre outras autoridades. Valeria Gallo, Cecilia Révora, Gabriel Pacheco ou Marta Riba formarán e impartirán obradoiros e contacontos e tamén participarán en diversas conferencias e encontros durante a celebración do Salón. Unha cita que chegará con novidades tamén gastronómicas coa presenza do chef mexicano Rómulo Mendoza, que ofrecerá unha cea con contacontos no Pazo o día 6, un salón que tamén se estenderá pola cidade con actividades nas librarías, na Sétima Feira, o Ganapán ou a Taberna do Jazz, unha cita literaria que contará ademais coa colaboración de 50 locais da cidade que engadirán as súas cartas petiscos mexicanos durante a celebración deste salón. Non haberá máis oportunidades para o Galo Fodorico en Poio. O Concello presentou esta mañá o acto co que pechan o entroido que se celebrará esta fin de semana sí ou sí. Nin a chuvia evitará a queima do Galo Fodorico. Ainda que é un pouco extraño, pois bueno, pois é un galo que realmente, xa o dixen antes, pero é un galo que a chuvia viñalle ben e non daba morto, non? E a chuvia revivía, facía revivir a agua. E bueno, como todos os anos, pois é o, digamos, o fin do enterro ou do enterro do fin do entroido en Pollo, que a Asociación Runsel Sartal. Ás 6 da tarde deste 18 de marzo, o cortexo fúnebre sairá da Praza do Mosteiro. Desplazarase ata a Praza de Arís, onde estará preparada unha carpa para acoller a música e a festa. A verbena correrá a cargo do trío Azabache e os asistentes poderán cear chourizo, ourella e costela por un prezo de 3 euros. As comparsas, os canecos, os centolos, flores de carnaval de Monteporreiro e Alegría de Bora e tamén o grupo Xamieira formarán o desfile que despedirá o entroido poiense. Un ano máis volverá a celebrarse o concurso de choqueiros e de viúvas, cuxas inscripcións poderán facerse no Concello media hora antes de iniciarse o desfile. Agora repasamos outras noticias da xornada en Pontevedra. O 2017 pechouse cun repunte da violencia machista na cidade de Pontevedra. Segundo o Poder Xudicial, os xulgados da capital contabilizaron 275 delitos, un 12% máis que no ano anterior. 174 foron cualificados como lesións, mentres que medio centenar foron delitos contra a liberdade, a gran maioría deles por ameazas e coaccións. Deputación de Pontevedra e Universidade de Vigo veñen de asinar un convenio de colaboración para que a institución académica busque aos maiores expertos mundiais para que fagan as súas propostas sobre a situación actual do monte galego. Para o goberno provincial este é o principal problema ambiental que ten Galicia. A intención é elaborar unhas directrices para que as políticas públicas actúen no monte.
O Concello de Pontevedra máis que satisfeito coa acollida dos veciños ao composteiro de Eduardo Pondal. De feito, o seu uso superou todas as expectativas e o goberno local xa busca novas ubicacións na zona para instalar máis centros de compostaxe. O actual dimensionarase para atender a demanda de medio centenar de familias. A Boa Vila acollerá este domingo a ruta BTT Cidade de Pontevedra, organizada polo Club Ciclista Farto coa colaboración do Concello. Unha cita que comezará ás 9:30 dende a Avenida Montero Ríos, en na que participarán preto de 500 ciclistas. Con todo ello, queremos subrayar una cosa que nos pidió Policía Local, de que al regreso a lo que es la salida aquí de Montero Ríos, al regreso se va a hacer con tráfico abierto. Entonces, que todos sepan que si no respetan la circulación y el tráfico, la policía local está dispuesta a multarlos. Con el tema que se pueden llevar una alegría para casita al finalizar lo que sería un día de ocio. A ruta BTT Cidade de Pontevedra terá un percorrido de 40 km e unha dificultade media. O obxectivo desta proba é, segundo os seus organizadores, facer deporte e gozar das paisaxes que nos dá a nosa cidade. A saída será ás 9:30 de Montero Ríos e a chegada será no mesmo punto. O primeiro, segundo a organización, chegará ás 2 horas. O último, en torno a 1:30 da tarde. A Concelleira de Deportes quixo poñer en valor esta proba polo feito de estar pensada para gozar e tamén porque discorre polos arredores de Pontevedra, por paisaxes naturais e de gran beleza. Pois así poñemos o punto final a este tempo de actualidade en Canal Rías Baixas. Non marchen porque de contado chega o Contrastes dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. Vémonos mañá. Pasen boa noite.